Ola e benvidos a sexta edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércoles 21 de febreiro e comenzamos coa noticia da semana, da man da nosa compañeira Claudia López. Bos días, Claudia, que nos tras hoxe? Bos días, Sergio. Pois verás, hoxe comenzamos este informativo falando dunha das tradicións máis singulares de Galicia. Referímonos á queima das fachas de Castelo, no concello de Taboada. A ti que elaborou un documental sobre esta festa que se estreou nun acto cos veciños desta parroquia. Tradición, emoción, simbolismo. Falamos da queima das fachas de Castelo, en Taboada. Para nós é a festa máis importante da parroquia, para nós é o máis bonito, o mellor, ou algo que non podemos perder. Algo que todos os veciños facemos con moita ilusión. Unha tradición da que agora poden desfrutar todo o ano gracias ao primeiro documental que recolle esta celebración e que está realizado pola Fundación TIC, unha testemuña que foi presentada esta fin de semana ante os seus protagonistas. Para nós isto é unha costumbre de toda a vida, xa dos abuelos e de todo, e isto a min é encantado, senón non iría a traballar a buscar por monte adiante os agucios. Un momento de volver ás raíces, de encontrarte cos veciños de sempre, de colaborar todos, estar xuntos, non sei, o espírito das festas. Para min significa todo, para min é o día máis bonito de todo o ano que temos neste pueblo. É dicir, fago con toda a ilusión, axudo todo no que podo, e paso moi ben ademais, encontro-me moi a gusto. Unha narración que acompaña aos veciños nos preparativos da queima das fachas. Este vídeo vai permitir que moita xente conozca a festa, que moita xente conozca todo o proceso, que moita xente veña a Castelo e veña a conocer Lugo. Sirva tamén de incentivo para que a xente se sinta orgullosa, se intensifique ese orgullo de pertenencia a un lugar, a unhas determinadas costumbres e a unha cultura. E que conseguiu emocionar aos asistentes. Cantoume moito, está moi bonito, casi me emocionou e todo. A importancia desta festa tamén é coñecida polos máis pequenos. Eu teño os netos en Bilbao, que era ese que falou, e resulta que veñen contentísimos. Discuten, pero eles van, eles veñen todos os anos. Unha alegría que cada 7 de setembro invade esta parroquia de Taboada. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora á Pobra de Brollón. Alí está a nosa compañeira corresponsal Lúa Río. Lúa, hola, por que estás aí hoxe aí? Unha colaboración para a seguinte pregunta. Aquí tedes as opinións do Brollón, en concreto no lugar de Salcedo. Aquí tamén se celebra todos os luns de Entroido unha tradición ancestral. Oso sae do seu acubillo para percorrer a parroquia de Salcedo. Pero o mellor é que estades atentos ao seguinte vídeo para que vexades que o que fai. O oso máis coñecido da provincia volveu tomar a parroquia de Salcedo, na Pobra do Brollón. O oso de Salcedo é unha das figuras máis chamativas do noso Entroido. Cada luz de Entroido, o oso esperta do letargo e faise dono da parroquia. Non deixa títere con cabeza. Coa axuda dos seus criados, tingue de negro a todos os que atopan no camiño. Non o coñecía, a primeira vez que veño, e a verdade é que é impresionante, porque paseamos por estas rúas hai nada, 1 hora e media e estaba todo vacío, todo tranquilo, e agora, menudo lío. Veciños. Se trata de escabullirse del oso. No, a la primera, porque el problema que tenemos aquí es que somos muy poquitos y entonces con que nos conocen van a por nosotros, aunque intentemos pasar desapercibidos. Forasteiros. Sí, supoño que os baños estos para piel teñen que ser bo, me imagino que sí. Sí, no, moi ben, porque ademais ves que non é unha cousa masificada, que é unha cousa, bueno, que se entre 4 veciños, ben, moi cómodo. Probablemente repetirei, ademais o tempo acompañou porque alá chovía como que anda por cava, pero ben. Ninguén escapa das gadoupas do oso. Os máis afortunados só levan a marca na cara, outros tamén na barriga.
A min hoxe é a primeira vez que me tiñen a barriga, iso quere decir fertilidade nas mulleres, agora pintan ya a todo o mundo, pero antes só lle pintaban a barriga ás mulleres. Esta bella tradición ten fortes raigames en Salcedo e non vai esmorecer porque os pequenos da parroquia xa teñen a lección aprendida. Antes da chegada do oso, tamén percorre Salcedo este osiño e os seus pequenos criados. Que boa noticia! É que vos entroides temos. Sigamos co noso informativo. Chegamos agora a Tico Inquisa. Ola a todos e a todas. Hoxe atópome rodeado de compañeiros os que vou pedirlle colaboración para a seguinte pregunta. Cal é a túa afición e por qué? A ximnasia rítmica porque levo moitos anos e gústame moito bailar e ademais porque é en grupo. Omar, cal é a túa afición e por qué? Pois é o fútbol porque hai que xogar en equipo e gústame moito a pelota. Cal é a túa afición e por qué? É o baloncesto porque penso que é un xogo moi bonito e moi elaborado. Mateo, cal é a túa afición e por qué? É o baloncesto e gústame porque hai movimento e gústame moverme. Aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Isto é todo. Ata pronto. Ata aquí a actualidade. Así despediremos hoxe este Tico Diario. Moitas gracias aos participantes do CPR Nosa Señora da Asunción de Sarria pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Hola, buenas tardes. Bueno, pues comenzamos la jornada de hoy con una gran borrasca, como podéis ver, según el satélite, que está afectando a toda Europa. Ya concretamente en la zona de Galicia, ¿vale? Podemos ver que hay unas grandes lluvias que va a estar perseverando todo lo que es el fin de semana, así que os aconsejamos que cojáis chubasco y chubasquero y paraguas. Y ya entrando en lo que es la zona de Lugo, también se puede observar que en la zona norte va a haber un poquito de sol y en la zona del sur, bueno, pues va a haber sol con nubes. Así que nada, os aproxima un fin de semana un poco pasado por lluvia y frío, pero bueno, esto ha sido todo por hoy. Os deseamos un feliz fin de semana.